Comisións Obreiras é imprescindible recuperar o acordo de xornada que establecía 21 horas lectivas en primaria e 18 en secundaria. A escola pública é a única que pode garantir a igualdade de oportunidades e unha correcta atención á diversidade. Para unha mellor atención individualizada, os horarios lectivos e as ratios deben ser reducidas e a dotación do profesorado ten que incrementarse. Comisións Obreiras demanda tamén unha reducción de horario lectivo para desempeñar a titoría e as diferentes coordinacións. Ningún profesor especialista deberá ter máis de 150 alumnos ou un máximo de 6 grupos por ano académico. Está nas túas mans.